cartos que destinan á sanidade. A primeira hora da mañá instalábase esta mesa ás portas do Centro de Saúde de Ribeira para recoller sinaturas que permitan presentar unha iniciativa legislativa popular no Parlamento co fin de aprobar unha proposición non de lei para mellorar a atención primaria no Servizo Galego de Saúde. Esta lei foi redactada co apoio de moitos colectivos, tanto de profesionais que traballan en atención primaria, profesionais que non traballan en atención primaria pero queren traballar en atención primaria, poño, por exemplo, psicoloxía, poño, por exemplo, podoloxía, e asociacións de veciños, de pacientes e plataformas como as nosas que están de cidadáns galegos e galegas que queremos aportar algo á situación que estamos vivindo, non? A plataforma do Barbanza sumouse o chamamento de SOS Sanidade Pública ante a complicada situación que están a vivir moitos centros de saúde da comarca, especialmente os de Ribeira, coa ausencia de 5 facultativos e a baixa prolongada dun médico de Palmeira. A pesar de que o Sergas anunciou a incorporación de 5 sanitarios a partir do mes de outubro, dende a plataforma sospeitan que se traducirá simplemente nun cambio de categoría profesional e non nun incremento real de prazas. A idea inicial era que esas plazas, ou así o venderon, fora para facer atractivo a xente que acaba de terminar e que se quedara, non se marchara a outras comunidades ou a outros países. A realidade non lles deu a razón, porque se vemos, porque o listado é público, o listado das 106 personas que acadaron a praza, que mañán van a elixir esas plazas, é xente con moito tempo traballado, é xente que non ten unha praza fixa, pero que xa está traballando no Sergas. De feito, como esos listados son públicos, hai 3 persoas entre esas 106 primeiras persoas que teóricamente me van a elixir plaza, que están traballando en este momento no Centro de Saúde de Ribeira. Si en esas plazas de nova categoría salen 2, pero hai 3 que están traballando en Ribeira que poden acceder a esas novas plazas, quere decir que vamos a quedar con menos 1, non con máis 2. Estamos movendo xente dun sitio a outro, pero vamos a quedar. De ser así, non dubidarán en retomar as movilizacións.